Bos días, Cristina. A UNED organiza na súa aula de extensión universitaria no Concello da Rúa un curso de inteligencia artificial dirixido a todas as persoas que queiran afondar neste recurso, nesta ferramenta aínda descoñecida para moitos. Falamos no Hoy por Hoy Ourense cos dous expertos en inteligencia artificial que van impartir o curso que terá lugar os días 14 e 15 de novembro. Fina Paulos, mestra de informática, e Óscar Manuel Rey, mestre de sistemas e aplicacións informáticas, ambos no mesmo Instituto de Zas na Costa da Morte, e ambos finalistas dos premios Educa a Banca ao mellor docente de España neste 2025. Moi bons días, Fina. Bos días, Óscar. Hola, que tal? Bo día. Hola, bo día. Levades anos especializándovos neste campo da IA. En que momento decidistes aprender máis ata facervos expertos en inteligencia artificial? Como xurdía este interese? Bueno, antes de nada, moitísimas grazas por darnos a posibilidade de visibilizar o traballo que facemos. Pois nós comenzamos con isto da inteligencia artificial hai uns 3 anos que decidimos crear un vídeo para visibilizar unha enfermidade rara que é o síndrome de Rett, nunha nena que temos aquí cerca do instituto, que é en Ponteceso, e a raíz de aí, pois, fomos visualizando diferentes ferramentas, aprendendo un pouquiño a manexalas, e decidimos, como no centro se iba a impartir a asignatura de inteligencia artificial para a sociedade, que é optativa, pois, bueno, eu decidí encoller a asignatura e empezámola a preparar, e a raíz de aí, pois, foronnos chamando para dar formacións. Nos impartimos formacións a outros compañeros a través do CAFI, dos CEFORES, e, bueno, damos conferencias, charlas, porque, bueno, estamos vendo que a inteligencia artificial é algo que xa é presente, que está aquí, e que temos que usala e empregala no noso día a día. Entón, intentamos, pois, dar formación alá en canto sitio nos chamen. De feito, a inteligencia... Sí, dime. Que, bueno, dado que é unha rama moi, digamos, vinculada á informática, pois foi moi interesante tamén, e ademais vimos carencias importantes no sistema educativo, pois, de cara a dotar de ferramentas e de recursos ao profesorado, e aí nos embarcamos, tanto Fina como eu. De feito, pois, deste traballo saliu, pois, desta investigación saliron 2 libros, un publicado por Medulia Editorial, que é Inteligencia Artificial para a Sociedade, o primeiro manual en galego, e tamén Inteligencia Artificial en el Aula, de Editorial Garceta. Entón, recollemos todo nesas 2 publicacións, co objetivo, pois, de que o resto do profesorado galego se armara un pouco de recursos ante estes cambios profundos que están chegando ao sistema educativo, claro. De feito, a inteligencia artificial xera moita controversia na nosa sociedade. Non sei se isto é como a todo, sobre todo falando de novas tecnoloxías, se depende do uso que se lle dea. Bueno, eu creo realmente que sí, que é un problema de máis que da inteligencia artificial, é do uso. Nós estamos vendo, pois, un gran impacto positivo na atención á diversidade. Pasamos ainda hai pouco pola Universidade de Santiago, pois, no Posculca, falando de IA e de atención á diversidade, do impacto positivo que está tendo. Certo é que a veces na prensa, pois, salen moito as noticias, digamos, máis impactantes no eido negativo, non? Pero é certo que está resolvendo con bastante solvencia moitas situacións de automatismos, digamos, de mellora da creatividade e da productividade en moitos escenarios dentro do ámbito educativo. É certo que vai haber cambios profundos, innegable, por lo tanto temos que, desde o punto de vista ético tamén, tratar isto con cautela, pero como decimos Fina e eu sempre, nós o que decimos e buscamos sempre é uso ético e responsable da inteligencia artificial, e non hai inteligencia artificial se non hai inteligencia natural. Como pode beneficiarnos, Fina, Óscar, a inteligencia artificial? Pode axudarnos, facilitar a nosa vida e tamén axudarnos nas tarefas, pois, o mellor a nivel administrativo? Realmente hai moitos beneficios, como xa adiantabas, Óscar. Sí, mira, nós, por exemplo, a nivel educativo, cando impartimos calquer formación, poñemos sempre o exemplo claro de nós temos na aula 20-25 alumnos, cada un ten unhas particularidades e unhas características moi concretas, unha maneira
aprender moi particular, nós con ferramentas de inteligencia artificial o que podemos é ofrecerlles unha atención personalizada, enfocar a ensinanza ás necesidades concretas de cada alumno. Nós, por exemplo, podemos crear un boletín de exercicios en apenas unos minutos, repartilos. Bueno, sempre decimos que a inteligencia artificial créanos o material ou danos un texto, danos unha imaxe, pero nós somos as persoas que temos o coñecemento e que temos que validar esa información que as ferramentas nos ofrecen, porque non todo o que ofrecen é correcto ou é adecuado á situación na que o imos usar. Nós, por exemplo, na aula podemos repartir o que comentaba, ese boletín de exercicios unha vez xa supervisado e ao mellor axustado ao tema que nos interesa, e gañamos tempo para poder sentarnos con ao mellor un alumno ou unha alumna que necesita que o profesor este ao seu lado e lle explica as cousiñas dun xeito moito máis concreto, mentras que o resto están traballando pois noutro tipo de traballos. A isto sería unha aplicación a nivel educativo na aula, como docente, que duda cabe, pois o que acaba de comentar Óscar, empregar ferramentas de inteligencia artificial en situacións de diversidade. Nos, de feito, xa levamos un par de anos traballando nun programa da Universidade da Coruña e máis do CITIC, que se denomina Talentos Inclusivos, propóñennos unha serie de retos para usuarios de Aspace ou que teñen parálisis cerebral, e o ano pasado tamén ca Cruz Vermella, e o que traballamos é, con o noso alumnado, non só traballamos ferramentas de inteligencia artificial para darlle solución a un problema que ten ao mellor unha persoa, senón tamén traballamos co alumnado valores que moitas veces é moi difícil de traballar na aula, e que a través deste tipo de proxectos, con este tipo de tecnoloxías, pois podemos chegar ao alumnado. Preocúpavos que este tipo de ferramentas as poidan utilizar os alumnos e alumnas para traballar un poquinho menos, que a veces hai esta picaresca de utilizar a IA para presentar traballos, ou son facilmente detectables? Bueno, nós temos unha cousa moi clara, non? Cambia o contexto, a inteligencia artificial chegou para quedarse, e efectivamente pode haber esa picaresca, pero unha picaresca sempre houve. Cando se manda exercicios para casa, non sabemos se ao final os facía Google, a enciclopedia nos nosos tempos, o rincón del vago tamén particulares, non? Ahora, pois o que temos a inteligencia artificial, aí a xerativa del texto normalmente que utilizan pois para acabar esa inmediatez. Nós somos conscientes disso, pero tamén é importante aquí poñer en valor a profesionalidade e o papel do docente, no sentido de que nós, é moi raro que a partir do primeiro mes xa non vas coñecendo un pouco a situación, non? A situación é hasta onde vai chegando cada un dos rapazes, pero ainda así, se o que desconfiamos é desa situación, que ao final se supre, pois, por exemplo, con unha defensa oral do traballo enviado para casa, nós o que podemos facer tranquilamente é cambiar esa metodoloxía. Entonces, pois, todo o que sea elaborar redaccións, por exemplo, facelas na propia aula, se o que queremos é xogar un pouco con eso, que eu creo que non é papel do docente xogar o gato e o ratón co alumnado. Nós somos conscientes desa situación, aparte de que tamén existen ferramentas para a detección, non? De plaxios e detección deste tipo de picarescas, pero bueno, non creo que faga falta chegar aí. É certo que temos que adaptarnos a un novo contexto. Eu son un firme defensor do uso destas ferramentas para o estudio, para o apoio do estudio. Poñámonos no contexto de que un alumno ten examen de verbos irregulares, que se dá mal o vocabulario, por exemplo, de transporte en inglés, e pode solicitar pois unha redacción con ese vocabulario que lle custe un pouquiño máis, estudialo previamente mediante un glosario, poder pedirlle a unha IA que lle lea o texto para mellorar a pronuncia. Entonces, ao final, hai que darlle un pouco a volta a todo eso, non? E, afortunadamente, en Galicia, no sistema educativo, temos inteligencia artificial para a sociedade en cuarto de ESO, é unha lástima que non este antes, pois está en cuarto de ESO, que nos sirve para, como resumo, educar o alumnado nun uso ético e responsable das ferramentas, que non deben desaparecer do mapa para nada, pero que deben de ser utilizadas de forma correcta.
Moi ben, pois quedamos en tempo. A verdade é que é un tema paixoante do que imos ter que falar no futuro e seguramente dun xeito máis habitual, non vai formar parte da nosa rutina. Fina Paulos, Óscar Manuel Rey, mestres Fina de Informática e Óscar de Sistemas e Aplicacións Informáticas, graciñas por estar con nós. Recordamos que